Frase que me libera reúne unha serie de paneis elaborados coa técnica do marmoreado arredor de 6 emocións básicas nos que se combinan cor, forma e reflexión persoal. O proxecto forma parte do Plan Proxecta de Dinamización Lingüística e emprega o galego como ferramenta de expresión e creación. Nel participaron os alumnos e alumnas do Centro Educativo de Adultos do Centro Penitenciario de Pereiro de Aguiar. Durante o proceso, o alumnado procedente de Galicia, pero tamén doutras comunidades e mesmo doutros países, empregou o galego como vía para conectar coa propia identidade ou para descubrir unha nova lingua desde a que expresar emocións e experiencias de xeito significativo. A iniciativa integra ademais educación emocional e inclusión, favorecendo a reflexión persoal e a reconstrucción da identidade a través da arte e da palabra.